A Praza de Curros Enríquez volverá a acoller un ano máis o acto en recordo a Alexandre Bóveda. A cita terá lugar o vindeiro luns ás 8:30 da tarde e nela participará a nacionalista Ana Pontón. Estarán falando o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores, seguido do secretario xeral de Galiza Nova e recentemente membro do Parlamento Galego, deputado Paulo Ríos, secretario xeral de Galiza Nova, como digo, e contaremos coa presenza da nosa voceira nacional Ana Pontón. Con motivo da crise da COVID, este acto será máis íntimo que nas edicións anteriores, xa que o espazo terá cabida para 70 persoas. Ademais, en todo o recinto haberá estritas medidas de seguridade e hixiene. Aínda que sexa máis íntimo, aínda que sexa máis reducido, será igual de simbólico e igual de necesario, non? Nestes tempos que corren, pensamos que se cabe aínda un pouquiño máis. Ademais deste acto, e como ven sendo habitual, os nacionalistas pontevedreses participarán tamén no resto de eventos que están organizados para o Día da Galiza Mártir.